Son moitas as ocasións nas que o BNG ten denunciado a falla de aparcamento no casco urbano de Boiro, solicitando, entre outras medidas, a apertura do parking da Boqueira da Negral ou a promoción do transporte público. Dado o problema de estacionamento e de aparcamento que temos no casco urbano de Boiro, dado que as políticas urbanísticas do PP non solucionan ese problema, nós, desde sempre, propuxemos abrir o parking da Negral, fomentar o emprego de bicicletas, abrir a circulación, carriles bicis dende as parroquias onde fose posible. Tamén propuxemos en varias ocasións mellorar o transporte público ou a creación tamén de onde sexa posible establecer unha rede de sendas peonís. Agora, aproveitando as obras das beirarrúas que se están a cometer en varias rúas do centro, demandan a creación de prazas de aparcamento para bicicletas e motocicletas. Desde as nosas costas que están con obras nas beirarrúas, pois presentamos a semana pasada no Concello un escrito solicitando e xuxerindolle ao Concello precisamente que aproveite estas obras tanto nestas beirarrúas como en futuros proxectos para dotalas de aparcamentos para bicicletas, para motos e para motocicletas. Consideramos que eso melloraría no medio ambiente, faría máis, humanizaría moito as nosas rúas, é un servizo do que moitas cidades e vilas están a dispoñer e parece mentira que a día de hoxe Boiro pois aínda siga sin este servizo.